Terra Cha, a Begonte. Terra Cha isto. Terra Cha non ves que non casi me costa. Isto vai... A ver, é cha... Igual é cha de infusión, de xa. Terra Cha. A ver, Por isto está tan tranquilo. Pode ser cha, pero non pertencer á comarca de Terra Cha. É Terra Cha. Vale. Isto é Terra Cha, tío. Sí. Non me sorprende tampouco, está ben. O sea, coincide. Sí. É algo coherente, vaya. Samuel París e Alberto Álvarez recorrendo Galicia un programa, un concello. Sí. E aí estamos, tío. Un concello, un programa. Relación un. O podcast quizáis con maior huella de carbono de Sin duda. de toda Galicia. Kilómetro cero, non é kilómetro cero. no es como esto de restaurante de cercanía, como es esto? Comercio de proximidade, non? De proximidade, isto non es de proximidade, tío. A ver, Estás abusando moito, do tema de proximidade, claro, sí. Que o sea, como sempre que hai unha tendencia ten que aparecer o opuesto, pronto vai aparecer o comida de lejanía, clarísimamente. A ver, que xa existe, non? Pero no, comes aguacates sí. que veñen de Costa Rica. Sí, pero que os platos están feitos con pues, o produto principal a mellor son unhas gambas que veñen do Pacífico. Sí. Despois, ajo de aquí, o aceite que o que fan es... No, que veña todo de a tomar por culo, tío. Comida de lejanía, sabes? En plan de... No, o mellor aceite o que temos aí de Jaén. No, sí, a mí traeme un aceite de Sydney que de sea Nevada. O único productor de ¿sabes? Sí. Que todo veña de a tomar por culo, tío. A ver, isto non deixa de ser de proximidade para xente que o sea, por exemplo, se alguén de Begonte escoita este programa, para él será de proximidade. Podcast de proximidade, kilómetro cero. Non é de kilómetro cero para nós, pero é de kilómetro cero para o programa. Vamos facendo para o kilómetro concello no que se corresponda a cada programa. Vamos facendo kilómetro cero a onde vamos. Estamos na igrexa de San Pedro de Begonde. Unha igrexa que poña aí no terreño que era de 1949. Que foi acabada de facer. Sí, non se ve moi antiga, verdad? No, a verdad está ben, Eso é bonito. Todas as vidrieras así, bastante sobria, ¿no? Tremendo mosquito está. Acabou no 49, quero dicir, que a Sí. mellores anos hubo aí bastante movimiento como para dicir, vamos a acabar esta iglesia. Vaya, a pregunta é, cando se empezou? Igual tampouco tardaron tanto porque vexo bastante hormigón. Aquí hubo bastante encofrado, Aquí con todo o apostose respeto do mundo, non está feita con moito cariño. Pero bueno. O que se está feito con cariño que temos enfrente, que é o Colexio Virxe do Corpiño. É este programa. Un pabellón, a verdad que, joder, Begonte da justo. Que, bueno, xa falei contigo cando estamos chegando aquí. Begonte é coñecida por ter o Belén automático, eléctrico, non sei como chamo, electrónico, non sei como... Belén electrónico. Está sinalizado como Belén electrónico. Belén electrónico. Fun a velo hai uns anos. Sí. Sí. Algo digno de ir ver, Eu non tiña nin idea da algo digno de ir ver, tío. Si vos flipan as cousas que se moven en bucle... Se vos flipan os autómatas... Si vos gustan os funcionarios, encantarávos o Belén electrónico. Si vos gusta as cousas que se repiten cíclicamente... O sea, si vos gusta a democracia... E se vos gusta o bipartidismo... A natividade de Cristo, pois tamén vos gustará o Belén de Begonte, non? Encantaráos o Belén de Begonte. Belén electrónico non son dous conceptos que parecen... Sí, é un pouco inteligencia militar, un pouco Xohan na liga desas historias. Claro. Banca ética, sí. Belén electrónico. Como se la juegan. Mirei antes e vin que estaba que no concello... Isto podemos facer unha apuesta, ti máis eu aquí. A ver. Mirei os datos que había de poboación de Begonte, do concello de Begonte. Sí. Os últimos datos que hai internet, a vistada rápida que fixen mentre estábamos situándonos, son 3.000 habitantes en 2018. Vaya, que vale esa cifra. Pensando, claro, vexo por a miña apuesta pode ir. A miña apuesta é, ahora estamos en 2021, sí. Cando salan os datos de 2021, canta xente crees que hai ahora mismo en Begonte? A ver, pasou unha pandemia polo medio. Aquí non, igual tampouco tivo tanto impacto, non? Pode ser. Pero bueno, hai unha residencia cerca de aquí, en Raba e tal. E a tal. xente que máis padeceu en cuanto á mortalidade foron os viejales, tío. Foron que entendo que a media de idade desta vila pois será máis ben elevada. Bueno, o Colexio Virxe do Corpiño ten un tamaño considerable, Está en plena reforma. Está en plena reforma que igual están recortando. Está recortando aulas en plan de pois se nos a olla, vamos a levar estas ventanas a outro sitio que faja máis falta. A residencia de ancianos. A residencia de ancianos, ao tanatorio.
Vaya tela. Fanos falta estes tabiques para eso. Entonces, veña, apuesta. Cantos habitantes crees que hai ahora en 2021? Bueno, en... Se alguén o sabe que deixes estos No datos da nos comentarios, si hai algún sitio Claro, donde sí, se sí, poda sí. comentar isto, que nos deixe un comentario de No Azaito había 3.000. 3.000 e poucos, 3.000 3.089, pelados. unha cosa así, Vale. sí. Eu diría 2.000, o sea, menos, é a miña aposta. 2.000... 2.500. 2.500, vale, me parece unha cifra... A ver, Vea, o 2.300 vou dicir eu. sí, Porque pareceme... tamén hai un pouco de despoboación e todo Sí, eso, veña, pero vou parece apostar por moita eso. baixada en 3 anos. Aparte, quero dicir, hai certos consellos nos que polo que sea o censo aumenta en ano electoral. Quero dicir, hai moito Vaya, sí, hai sí, sí, moito sí. movimiento aí, Que de repente... Hai fichaje de invierno aí, Sí, sí, aí. Se abre unha ventana e El fax suena a última hora. Antes das 12 da noite, xusto. Sí, sí. Ostras, tío, pues A no. parte esta sí que ten pinta de ser terra caciqueira, sabes? Un pouco. Sí, como seguramente o 80% dos concellos polos que pasemos Vaya. que van a rescender a caciquismo. E despois, os que non rescenden a caciquismo, no que seguramente o caciquismo este todavía Sí. máis presente, pero máis disimulado, o cual o fai xa un caciquismo Sí. xa 2.0, seguramente. Total. Branqueado, ¿no? Está... Branqueado. Sí. É tan grande que non o ves do grande que é. Sí, sí, total. Sabes? É como cando a isla é un cachalote enorme, sabes? En plan de, por que se move a isla? No, a isla é un bicho enorme, é un É monstro. un megalodón. É un megalodón, tío. Tal cual. Pois sí, pero eu creo que aquí se preguntou moito que foi do veciño aí? Xa, tamén. Que, por certo, non sei, te fijastes cando te acordas dun personaje famoso, Sí. o típico de Kimi de a salir de clase. Bueno, dijo Kimi, que igual é moi máis notorio, pero Kimi Raikkonen. estes personajes así ou futbolistas tal, que de repente buscas, pos o nombre en Google, e o primeiro Sí. que che aparece xa é un artículo de que foi de. Sí. Hai moito este rollo de que aparece algo de que foi de. Estume fijando, tío, que cada vez son cousas moito máis recientes, tío. Había un personaje que o Sí, petou, vale, sí. sabes, moi recientemente de que Sí. foi viral por calquera pollada. En 3 meses xa hai un que foi de. É que a fama tamén é moito... O sea, todo é máis efímero. Máis volátil. Cando hai unha canción que lo peta, ese fulano, esa fulana, en cuestión de meses xa non é ninguén. Pero sí, pode ser. Hai que foi des bastante divertidos, tío. A mí dos máis preces Sí. é o de King África, Hostia. que, joder, non nada, sabes? Simplemente dedícase a seguir actuando e Sí. tal. Pero mólame moito. Igual baixou un pouco... Mólame moito o rollo de que igual xa era de antes, o que foi de non é que pasara de antes a isto, pero que ahora vive en Valladolid, tío. Ostras. É que o sea, pareceme un sitio menos tropical, e o que menos me peja co tipo de música. O menos King África. O menos King África, tío, do mundo. É Valladolid. Porque igual Palencia. O tipo argentino, tío. Sí. Facese chamar King África. Está en puto Valladolid, tío. Totalmente. Despois tamén está o... Tendo África aí ao lado, sabes? Sí, totalmente. Que, joder, que... É certo que dende Argentina como que se achegou, non? Está máis preto de África. Non contábamos con isto. Estades vendo isto. Son os cuartos, chicos. Son os cuartos, esperad un pouco. Un ano novo con Galicia el podcast. Francamente cariño directamente desde Begonte dando as campanadas. Atentos que vamos. Son as 8 da tarde, por certo. Non hai campanadas. Eu atentos que vamos pensando que aí está, unha primeira, 2, 3, os 3 cerditos, 4, las 4 el póker, 5, 580, 6, 600, 7, Anelo 7, 8, con 8 basta. Y con 8 basta, chicos. Joder, que... Para. Ten como unha cola aí. Sí. Que oportunidade, pero é electrónica. Electrónica, non? Que oportunidade perdida de cantar a canción de Chimo Bayo, La tía Enriqueta. Non sabes cal é? Sí, como é? 1, que no pare ninguno. 2, nos movemos los dos. 3, lo mismo pero al revés. 4, me voy por la parra un rato. 5, me voy de vareta. No, 5, bailo y brinco. 6, no me veis. 7, que nadie se siente. 8, me voy de vareta. 8, me voy de 9, vareta. esto se mueve. Y 10, lo bailamos otra vez.
que fue de Chimo Bayo. Pues creo que está en un reality ahora. Pues 8 me voy de vareta. 8 me voy de vareta, sí. Tiña que metelo e dixo, pois Encántame 8. ese momento no que hai certos artistas que se hacen como felinos a Sí, cousas da cotidianidade para poder sacar outro produto co que clean facer caixa, tío, pero E sobre todo cos números, todo o que ten que ver con números. por supuesto. Pero bueno, aquí en África sí, Chimo Bayo ten o mellor título de libro que vin no mundo. Non sei se o coñeces. Sacou un libro. Salí me lié, ¿no? No iba a salir e me lié. Non iba a salir e me lié, tío, sí. Que xa polo título, o sea, que engancha. A ver, Empatiza moito co seu encaixa lector, ben potencial lector. co seu tal, pero é un título que é trasladable, digamos, a moitas outras figuras. Sí, Ernesto O sea, Sevilla. se a mí me dis que o Novo Testamento non iba a salir e me lié, o sea, podía ser tranquilamente. Totalmente. Non viron nada, os da Biblia puxeron o libro de Deuteronomio ou Salmos. E o Novo E Testamento. non lle puxeron nada de nombres divertidos, Claro, tío. é que nomearon os evangelios polo autor, ¿no? Mateo, Marcos, outro. Sí, como se fuera Drácula de Bram Stoker. Claro, ¿sabes? sí. En plan de, no, joder, O evangelio según San Marcos. No, tío, ponlle algo, ¿sabes? Claro, En sí, plan tal de cual. la increíble historia de no sé qué, un pouco de marketing, tío, ¿sabes? Aparte un pouco bajón, ¿no? Porque é como a mesma historia contada por, o sea, o Por catro fulanos, mesmo tío. dende 4 puntos de vista, bastante próximo. Ou El non. chiste, sí, despois ¿no? hai un que pues, ve a parte máis humana, outro que ve a vale, parte sí. máis... Despois están os apócrifos que polo Os visto onde apócrifos. está Onde está Chicha? la chicha. Que hai sí. todos o universo podcastero de misterio. A biografía non autorizada de A Jesus ligación Christ. non autorizada. Pero sí que o sea, os evangelios dentro do que cabe, e das diferencias que hai entre os canónicos, non se xojan moitos triples, Xa, Porque eses señores non estuveron con Jesús seguido. non, claro. Jesús Quer fai as decir, súas cousas. é un pouco de o do que escoitan e tal, non? De... Jesús tiña máis colegas. Non era de estar sempre no parque coa mesma xente. Joder, tío. Pois poucos triples se tiraron, para o que creo eu. Sí, foron a A ver, amarrar, algún ¿no? que outro milagro, obviamente, Sí. quero dicir, a andar por riba da agua, Sí. que si, home, nun lago helado sí, pero se me diese ahora en... que era que lo... Judea, tío, sí, Palestina, Jordania, Israel, ¿no? Por aí, por esa zona. pois hubiese complicado, sí. pero algún milagriño máis podíanse tirar, tío. Home, Aparte que claro. máis se daba, tío. Xa de Que che vai inventar. dicir nadie? Total. Sabes, Nese en plan momento, O sea, fixeron, Claro. como milagros, poñamos que Jesús pois foi o que sea, personaje histórico e foi un libertador de Judea e toda a pesca. sí. E de repente todo o tema dos milagros pois, foi unha forma de metafórica de explicar certas cousas que facía Jesús ou como queres velo. Tío, tírate máis putos triples, tío. Total. O sea, dragones. Total. O sea, Claro. mete movidas, tío. Por que fas o de converter auga en viño? Boar. O sea, cousas. O sea, saca viño da nada, ¿no? É máis Sí, espectacular que sí. convertir algo en algo. Sí, en plan de, joder, que puxera a man así en alto e que de repente Claro. un boquete así no medio da palma e que chorrar viño aí, como se foran aspersor. Claro. O sea, Jesus aspersor de viño. Total. Joder, tío. Que máis fixo? Multiplicou os panes e os peces, Sí. que basicamente era que os repartiu. Sí. Que os cortou a mitad. Tal cual. Comen máis, menos Comen cantidade, máis, pero comen sí. máis. Aparte, Fixo camiñar a un paralítico, ¿no? Ah, no, a un ciego, curou a un Puxo a ciego, andar. ¿no? Puxo a andar. que esa é a traducción, en plan, porque eu a ti puñeche a parir, Claro, sí. é como, joder, puxo a andar, botolle a Sí, sí, contolle sí. os 40. A mellor puxeron eso, Espabila Lázaro. sabes? A mellor simplemente botolle unha peta ali, Jesús. Sí, unha reprimenda. En plan, veña, estás paralítico, pero Claro, aquí estamos a claro. producir, Tío, ¿sabes? Si Que- quieres, puedes. Si quieres, puedes. Si te lo propones, Si te lo Lázaro, propones, se ti de verdade tes un soño, unha ilusión e crees moi forte niso, podes camiñar. É que hai que ter moito cuidado cos historiadores e cos Sí, biógrafos, tío, que a sí, mellor, sí. sobre todo, neso, a mellor na época sí que se pilla, pero o día de mañán esas É que expresións perden Vaya usted a sentido. saber, claro, A claro. mellor eso, repartir o sea, multiplicar os panes e os peces era unha frase feita daquela, tío. Claro, sí, sí, sí. E multiplicou a frase e foi que os comeu el todo, sabes? En plan, era multiplicar, porque daquela a mellor o tema da aritmética non estaba tan metido, Sí. era outra palabra, non sei que tal, que nada, que chegou Cristo e puxose como os kikos, tío, ali Sí, sí, a sí. joder peixe, Pensou que era tío, para el todo. a joder e non. parrochiñas,
pan de C ali a mollar, pan de C, pan de bro aí para mollar a sardiña, tío. Total. E dixo, que isto era para todos. Pois aparte, que a mellor era unha historia, porque, joder, sardiñas e pan, cando é polo San Xoán, a sardiña molla pan. Sin duda. Dime ti que non foi un rollo de San Juan Bautista que a mesma Claro. dixeron, mira, teño esta historia de San Juan, vou na meter na de Cristo, Total, tío, que isto vai me vender, xa teño todo isto escrito. Igual é que estaban celebrando o santo de Juan, tiñan aí carteles, globos, en plan, felicidades, Juan e tal, e Cristo entrou e dixo, mira, isto vou non papar porque teño unha fame que flipas, e despois fixose o sueco, decir, pero que me dices, que era Claro, para que Xoán todo isto. Que a mellor joder. ali andar sobre el agua era facerse sueco, porque ali non conocíamos Claro, suecos. efectivamente, En plan de, efectivamente. Cristo despois anduvo por encima del agua, en plan de andar con cuidado, Sí, sabes? sí. En plan de, uy, eu jodino todo, pero... Sabes que facerse o sueco vende zueco e non de sueco? Que dices? Sí, Que bueno, tío. é unha expresión que surdiu en Andalucía, por eso Qué bueno. por eso A mí justamente... o seseo. Non me acordo de que máis, pero tiña que ver cun carpinteiro e de facer sueco. A mí mola moito unha cousa dun andalucismo que derivou en español habitual, Sí, derivou en dúas movidas. É de holgare, de descansar, de parar de traballar. sí. En castellano dou a palabra huelga, Ujú. holgar, parar de Descansar, traballar, sí. e tal. Pero en andaluz dou juerga. Ostras. Juerga, De aí juerga. o... E en plan de, joder, para uns Hostia. é en plan a loita sindical e tal, Bueno, e outros en plan de, mira, tamén che digo, non son cousas cando vos incompatibles. estáis todos na mani, eu vou Sí. aproveitar que vayan ides todos a mani e hoxe vou ir a Un tomar... finito aquí. Son moito, tío. Eu son tamén, moito, tío. que supoño que xa o sabes, que o lé vende alá. Vale, non sabía. Pensaba que o lé era como o café que leva unha gotiña así de... Café Café olé. olé. Que ao Pois principio sí. que pensaba que café olé que era... Aulait. Non sabía que era o light, tío. Ostras. Cando era neno, joder, café olé. Bueno, xa, claro. Eu pensaba que sería como as french fries ou así, sabes? Que en plan de, bueno, pues isto debe chamar así, pues ensaladilla rusa, pues café olé, sabes? Café olé, tío, artista. Claro que sí. No, pero, joder, deste rollo pues eso, deben non ver típico en España que café con leite non se bota en outro lado. Sí. Dixeron, pues café olé, tío. Sí, sí, sí. Joder, pois o olé é bastante curioso porque co tempo é como unha expresión, o sea, é o español por excelencia, ¿no? Joder, ao final a xente que máis di olé, polo que sexa, máis contraria a culturas das que procede esa expresión. Digamos, fascistas. Es que digo eso, los fascistas. Cantas veces dirá Abascal e toda esta recua olé, ¿no? Olé, Nos non toros sei. e toda esta vaina. Non sei, Olé aí. eu creo que peor que olé é chamarlle a alguén que fai algo un buen traballo, tal, chamarlle torero, tío. Torero, tío. Buah. Torero, tío. Uf. Torero, tío. Que ese é o típico Vaya discurso sobre o que se montou a canción dos diplomáticos, a de Jaiteiro, Ajá. créase baixo a idea de cando aquí temos que chamar a xente que fai Sí. unha boa obra, chamarlle Jaiteiro, que son os artistas, non sei que, Sí. tal. De feito, a canción hai un momento que paran e empezan a dicir Arseno Iglesias, Pucho Boedo, Jaiteiro, empezan a dicir e tal, porque el reivindica o rollo de chamarlle a xente que Jaiteiro, Jaiteira, sí. Está ben. Chayanne, sin embargo, optou máis pola versión... Hai que ser torero. Hai que ser torero. Sí, sí. Está Jaiteiros diplomáticos e torero de Chayanne. Tú escoges tu propia aventura. Claro. O que sí, hai... A jaita, tío. Sí, Os jaiteiros ven. sí, Os jaiteiros a tope. A jaita. casi todos. A jaita. A ver, a gaita... Galicia eu- el podcast pode ser de repente un programa que se dedique a ir por Galicia falando mal Sí. da jaita directamente. ou de cousas galegas, así, como de símbolos, ¿no? Vamos pero- a cagarnos nos simplos. O sea, cando chegamos o programa 400, tío, que... Xa. A O gaita Pórtico da Gloria, paréceme, sí, sí. Paréceme que ten un contexto moi claro, o sea, moi reducido, o sea, que solo está ben en moi poucas situacións, non é bastante, quer decir, outros instrumentos, se ti escoitas de fondo a alguén tocando, pois nun parque ou tal, unha guitarra ou tal, dis, bueno, está tocando, non? A gaita é como, No, ou entra nun momento, no, nun lugar A gaita tal, ou... solo permite a excelencia. A gaita solo permite que o instrumento este ben afinado, Eso sin asustado, duda, o que eso sea, sin duda. e que este tocado por alguén que xa lle dedicou moitas horas, Sí. as 1000 horas que se fala de Sí. hasta ter a maestría nun algo,
para tocar, tío. Mm. Porque escoitar a alguén ensayando jaita, cunha jaita destas de baratillo, Sí. de tal, eso é infernal, tío. É bastante doloroso, sí. Bastante doloroso. É bastante doloroso. Begonte, Pero bueno, pois gustoume moito a igrexa de San Pedro de Begonte, recomendaría a todo o mundo vir aquí. Solo hai un banco para sentarse, sí, tamén hai que dicir, un banquiño de que madeira. non sabemos durante canto tempo vai estar operativo. Sí, porque Bueno, vese que leva anos aí pensas que o aguantando. tema da reducción da población de Begonte é como o xogo da silla, pero con este banco, está todo o mundo pouco a pouco hasta que só poden sentarse a xente que colle neste banco. Tío. Pois aí andan, Aí andan, tío, sí, sí. Aí andan. Pero moi bonito está aquí. Sí, aparte, joder, estamos aquí no Solpor e tal. Está o colexio aí ao lado, que virán os chavaliños a fumarse as trujas aquí tamén, Comezan claro. os paxaros a cantar. O da campana de antes tuvo que quedar ben. O da campanada, sí. Para que se vexe que estamos aquí, Para que se vexa que podíamos tranquilamente baixando dunha biblioteca de sonidos porque, Efectivamente. o sea, os tipos, claro, Para os nosos haters que din que gravamos este programa dende casa. Pois sí. Ti sabes reconocer paxaros? Non. Non sabes nin idea. Este non teño ni idea que... Bueno, se hai algún ornitólogo escutando isto, Sí. supoño que haberá, como en cada podcast, haberá 5 ou 6. A ver, 5 ou 6 ornitólogos que nos diga que paxaro isto. Eu Sí. creo que Begonte xa está, Vaya, ¿no? Xa está. aparte, Guardar como acaba de sair Begonte unha mensaxe .mp3. no meu portátil que pon la batería se está agotando. como a población como a moita población de Begonte, la batería se está agotando. Pois veña, vámonos antes de que empece a tocar a morto. Chao.